A través da música viaxamos a Asia desde o Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Facémolo con esta estudante tailandesa e o son do Eru, un dos instrumentos asiáticos que pertencen á extensa colección deste centro, único visitable en Galicia, que conta con máis de 300 pezas de distintos lugares do mundo. Ese instrumento se chama Sao Duong en tailandía, pero en chino se chama Ehu, e é famosa en la zona en Asia pero todo como hai ese ensueño en mesmo en forma pero distinto sonido. Yaya, como é coñecida, veu a España e ano en medio para estudiar o máster de xestión cultural, que se imparte na facultade de Humanidades. Decidiu completar neste centro da Deputación a súa formación práctica que vende rematar dentro do convenio que a institución mantén coa USC e que a ela a música vénlle de familia. É moi interesante para como hacer Las, los indocumentos porque en mi casa también hai escuela e eso tengo que buscar para ver como se hace. Para o centro contar cunha estudante de orixe asiático supuxo unha oportunidade única de enriquecer o arquivo da colección musical e ampliar coñecementos. Descubrimos como se tocaba un instrumento que nos descoñecíamos cal era fórmula a través de un instrumento do seu país da música tradicional. Importar coñecementos, pero tamén exportalos. Durante a súa formación no centro, Yaya fabricou estes xoguetes musicais típicos da nosa cultura galega, que se levará de regreso para dalos a coñecer entre os cativos tailandeses. Pero para os nosos pequenos, tamén deixa con este xogo infantil un anaco musical de Asia. Se chama Chakachan. É significa como eh, instu, insecto, un insecto do Estado Unido. E é fome... Famoso en zona no, no, no este de Tailandia, porque en esta zona hai moitas insectos e se come tamén. Permítenos neste caso exportar a nosa tradición e a nosa artesanía a un país que mantén moi vivas as súas tradicións e a súa artesanía tamén como é Tailandia. Un intercambio galaico-tailandés que podería materializarse nun futuro nun proxecto de fusión que esta música ten en mente.